agora é momento do regreso de algo que pasaba nesta canle en los antiguos tiempos de la pandemia. O Furimillón. Veña, dalle aí o Furimillón. O Furimillón prepareino a joder. A cousa é, entre os tres tedes que intentar adivinar. Cantas preguntas son? Teño 10. Vale. Con catro Podemos opcións. quedar fora, se palmamos xa ao principio, non? Vale. Eu non levo moi ben a dinámica, pero bueno. Sobre a marcha, dai. Non está copiado de ningún programa del tema. No, De Antonio Sobera. Non era Antonio. No. Carlos. Antonio sería o pai. Carlos. A ver, vamos. tío. Ahora é máis de Comeza. citas e ligoteo. Sí. Comeza. Vendeuse a farándula. O Furimillón. Cal destes xogadores galegos ten a carta de Ultimate Team con máis media da historia do FIFA no fútbol galego? Ten que ser Iago. A. A ver, Iago Aspas. A ver. B. Lucas Vázquez. C. Joselu. D. Brais Méndez. Iago Aspas. Iago Aspas. Tivo 86 de feito. José. Pois dalle. No. Iago Se tivo 80, este é un friki do FIFA, non gana un partido, pero xoga. Iago Aspas. Son unha máquina. Iago Aspas. É a carta de Ultimate Team. Alto. Claro. Ultimate Team, eu non xogo esa Claro. puta mierda. Pero Eu digo no. media no FIFA. Pero que Carta de diferencia hai Ultimate entre a de Ultimate As Team? promocións especiais. Entón é Brais Méndez, ó. Eu que sei. No, É José o fijo. Eu que sei, nin Non me idea. des que xogou no Madrid. Cale? Dari tamén vale. Di. Lucas Vázquez, LV, marcou. Joselu. A ver, xogou no Madrid. Joselu tivo unha carta de 95 de media. Que mierda é eso? Non me parece Iago xusto. Aspas, unha de 94, Lucas Vázquez, unha de 93 e Brais Méndez, unha de 80. Nós non controlamos de Non sei videoxogos. non sei que Nós somos de me fútbol. parecerá máis burrado, tío. Sí. O sea, verdadeiramente. Home, Lucas Vázquez 93 é real. Lucas Vázquez foi José Lu 95 Lucas Vázquez e Iago Aspas foron os dous nun equipo da tempada e Joselu foi me parece que nunha de especial da Champions. Non entendimos. Eu non Sí, estaba sí, pensando en media, pero bueno, dalle aí. É que eu non sabía que había cartas diferencias. especiais. Imos ca segunda. Que xogador do Compos renunciou a ir coa selección española polo nacionalismo? A tope con el. Ai, eu vin. Espera. Sí, eu isto sei. Opcións. Vai na dicir. É dos de antes. A. Nacho. Ese. B. Docobo. C. Iru ou D. Tato Abadía. Nacho. Efectivamente, é Nacho. Esta pa min é a máis fácil. Grande Nacho, A máis fácil. É que eu vi unha noticia un Sí, día eu sí. e quedou. Grande. Terceira pregunta. Había que Por tirar agora Nacho. imos un vou ir anotando. Pois non vale a primeira, No, vai. Hombre, hombre. Déixalle que vai perder. É que é un trampulleiro. Cantos goles a favor marcou o Depor na tempada que gañan a Liga? A. 70. B. 73. C. 62 ou D. 66. Carallo, sei. Podes poñer 70, 71, 72, 73. Claro, cabrón. Xa, para joder máis. Sería pouco. Mira, eu sei que fixo 69 puntos, se non me equivoco. Pero Era- seguro que era goles Liga de poucos. dous, E goles ou de tres. poucos. De 3, de 3. Era Liga de 3 xa. Goles eu diría poucos, Sí, sí. A Que ver. antes metíanse menos. Podes repetir opcións? A. 70. B. 73. C. 62. D. 66. Eu diría 66. Eu tamén, Pois veña. Non sei por qué. 66. É correcto. Vamos! Dos. É que era... Eros. 2-1. Vas perdendo. Estás falando contra... Expertos do fútbol. Do fútbol que máis nos gusta, amigo. Desto. Espérate. Quen foi o Pichichi da última tempada en segunda do Celta? A. Mario Bermejo. B. Orellana. C. Aspas. Ou D. Quique de Lucas. Diría Aspas. Foi Aspas. 23 gols. Sí, cascoulle unha animalada de goles que era cando 23. empezaba a despuntar Aspas. Efectivamente, era Aspas e efectivamente con 23 goles. Cale... En que ano foi a última tempada do Celta en segunda? E cando ascendeu o Depor tamén, non? 11-12. Cuidado, Hace tempo, fai tempo. Estaban 12 anos. Hostia. Hace tempo, Lima. Cago en Deus. Agora ven o incremento de dificultade. 3-1 é porque non Como? fixastes caso na primeira. No, dixo incremento de dificultade, vai aquí a pillar como un animal. A ver. Cantos días pasaron entre o hat-trick de Lucas Pérez en Champions co Arsenal ante o Ludo Górez e o de Cádiz?
A ver. A ver, cantos anos sería? A. 2729 días. Mandaba a un sitio, B. Contaches anos bisiestos, non? Me cago en 10. Sí, está contado por Google, B. 2918. C. 3290. Eu non me vou D. rayar, 3658. 3600 é unha burrada, non? Eu diría B. Iso non me acordo galera. Eu tampouco, pero eu diría B. Sí, eu tamén. Veña, ve. Que máis dá, non sabemos. A ver. A ver, fijo, tío. Manda carallo. Calera. A B. A ver, 2918. Moi fácil para nós. É que agora eu tiña un calendario e marcaba. Eu non sabía se era 2931 ou 32, pero Sí. aí andaba. E a mí pasaba o Pero tens que subir a dificultad, macho. Sí, a verdade é que 4-1 estamos che metendo. é porque che dixamos a primeira. Que non era de fútbol, que era de FIFA. Tramposo, ademais. Eso é, que decir. Mal enunciado. Cuidado porque se acertáis moitas ven un furimillón aí de vamos, do Cire de Melide da temporada 85-86. Aí xogaba Veña, meu veña. pai, ten cuidado. Cantos goles de penalti leva na súa carreira Manu Barreiro? Uf, a Cristo. Moitos, sí. A. 19. B. 26. C. 30 ou D. 39. Estamos falando de A mellor- de cando xa está en É que esta vai estar cando sale incorrecta. de juvenil. Todo. Hostia. Leva máis logo. En Alevino Todo- xa tirado. 39. Todo o que leva en Transfermarkt. Ah, en Transfermarkt. E iso conta Que juvenil? Non conta a terceira, siquiera. Juveniles conta, Juvenil conta. 39, me cago en 10. Pero a ver, e terceira conta tamén. Hostia, Sí, 39. conta tío. todo. Tengo que marcar a hostia de hora. 39, me cago. 39%, as outras opcións cales eran? Son A. 19. Ah, esa nada. B. 26. Más. C. Sempre 30. D. 39. Eu Metería- xogaba a tocha, Si Non conta todo. non meteu, tío. con Alaves non meteu 12 goles de penalti, unha animalada. Tío, será Hostia, 30. pero Nun ano. pode E ser. no Lugo igual. Sí, sí. Eu cascaba yo máis, sabe? 39, viña, clas. 39. 30, era Pois menos. non, eran 30. 30, cabrón. Eran 30. Eran 30 goles. Vai nos remontar o tipo. Hai que confirmar. Pa buscar o empate valenos unha máis. Hai que confirmar ese dato, Sí. Home, Transfermarkt pon tal cual. 9 goles en Benjamín de penalti metería. Sí, o- Pero bueno, imos te deixar. Quen marcou os penaltis do ascenso do Lugo en Cádiz? Manu, o último. A. Pita, Luismi e Manu. B. Verodia, Pita e Manu. C. Belforti, Belencoso e Manu. Pero quita a Manu de algunha, que é o único que D. sei. Garrido, Zarandona e Manu. Cago no tipo. Eu Pita creo que tirou un. E mete uno. Eu Sí, meteu. creo que O Lugo fallou un penalti nesa tanda, E sería Pita. Non sei. O Lugo fallou un penalti seguro. Metería esa pita, sí. Que era- No, é que non sei se fallaría Pita, Non Pode sei ser. se será o Non sei se fallaría a pica. ver, non sei se será a última opción, Va, cada un de nós di un. Eu digo Manu. Ahora toca vos agora. Belforti lanzaría. Belforti é un Eu fenómeno. Belencoso non sei se tiraría, porque o Belencoso do que laro marcaba gols a Cristo. Quitaría, no, pero Efectivamente, marcaba... Pero quitaría, no, antes dos penaltis. Quizáis. Belforti era un clásico, El Forti pode ser. Molaba, tío. Pero Eu- Forti era un torcebato, eu- se tirar sí. os penaltis ese tío. Non sei por que creo que Pita fallou. É que a mí soname que fallou Pita. Eu diría a última. Eu creo que pasaron, fallou Pita un penalti, pero non subiron. Eu diría D. Que é a que non está pita, creo, non? Equivocame. Non está nin na C nin na D. Ah. Hace calé de Belencoso, non? C. Belforti, Belencoso, Manu. E D. Garrido, Zarandona e Manu. Eu diría esa. Xa, é que son nomes máis... Zarandona. Son xogadores menos tal. Veña, va. Sí, veña. D. A D. Pois nin Garrido nin Zarandona tiraron penalti. Foi a C. Foi a A. Pita, Luismi e Manu. É lo que fallou, Xeoane. Fallou Belforti e fallou Verodia. Era visto. Hostia, non sei que fallar un só. Ve, eu acordome que fallaran. Belforti Non fallou. foi a No, pita. non me extraña que fallase Belforti, Non o tirara mal, creo. No, tiraron como ao carallo. Bueno, Bueno, cosas que pasan. 4-3, achega. Siguiente pregunta. Eu ainda non tiña nin barba, tío, era moi neno, non me acordo. Siguiente Estaba na pregunta. taberna nese partido. Eu recordo. Cantos goles leva Balotelli na súa carreira segundo la preferente? Leva goles, A. 93. Bueno, bueno. B. 102. Leva, C. 115. cago en Dios. D. 132. 132 Pero, a ver, creo que no. É que hai unha cousa aquí, tío. Non conta Dime, todo. dime cal é a primeira tempada que conta. Porque La Lin con 20 anos, creo. non conta juvenil, entonces. No. Seguro. Pero xa xogou co Arzúa, tamén o contan. Xogaba co Arzúa tamén algún partido. Pero joder, máis ou menos. Senior.
Contado polo preferente. Cales eran as opcións? As de 130? A, 93, B, 102, C, 115, D, 132. Eu metería a B, 102. Sí, o 93 incluso. O 93, o mellor. Que a mellor Casi está me nos- tiraba máis o 93. A ver, Iván, cando empezou, Metía goles, tío. Mete goles. Ten pode temporadas ter o de... mellor unha media de que? 9 goles por temporada. É que eso non imos facer agora. Hubo tamén algunha temporada que non marcou casi. Claro. Pois, Cando o estuvo nos Tradenses, Sí, claro. Eu diría- en bueno, Arenteiro. marcou no moito, Negreira sí. marcou poucos. Negreira marcou Eu cando diría, estaba en- eu diría a segunda. Cal era a segunda? 102. 102, creo. Eu diría eso, 93 ou 102 tamén. 102. Quedáis vos en 102, vos son 93. Dios. Efectivamente. Era trampa, é que Andamos cabrón. aí, pau. 93. Non chegou aos 100 goles. goles. No, é que a min ai, era moito. Ten que marcar mellor. 7 goles para chegar aos... Meña, quedan dúas, non? Quedan dúas. Hai que adiviñar as dúas para ganar, unha para empatar. Vale, sin problema. En que temporada ascendeu o Arousa a segunda división? A, 59-60, B, 38-39, C, 48-49, D, 53-54. A ver, no 30 eu creo que non había ni segunda división. Así que non sei nada, eu quitaría. Diti. Sí, sí que había. Diti Vieito que eres o que estaba vivo nesa época. Xa. Pero non me acordo porque era moi pequeno. Non sei, eu diría algo dos 50. O sea, no 40 e pico foi a guerra, non creo que estuveran na Arousa pasan de segunda división, verdad? A ver, cal era? Eu diría do 50, algo das dúas do 50. A, 59-60, B, 38-39, C, Esa no. 48-49, D, 53-54. Eu diría, 48-49? No, no. eu diría a primeira, de Vale. 50, Vale. 49-50. Non, bueno, 59 60. 59-60. Vale, Eu diría eso. 59-60. Sí, sí, sin problema. E a C, 48-49. Bueno, Posguerra. Bueno, Está ganando él, xogáivola a última, que para min é a máis jodida. bueno, pues está cerrado. Hai que firmar unhas tablas, Esta ¿no? acertámosla fácil. A máis jodida, cagáchela. Ainda non, É non que eu creo utilizamos, que ao mellor este dato... ainda non utilizamos tens ningún nin- comodín, así que esta acertámosla fijo. No, nin tampouco hai. Comodín de Darío e internet. Claro. No. Era a nosa base. Nos tiñamos, había no Sí, Furimillón claro que hai... Este furimillón é extremo. Vale, vale. Sin comodines nin miar. 50%. En que temporada foi a única na que 4 galegos se meteron no playoff de ascenso a segunda división? A, 98-99, B, 2003-2004, A segunda división. C, a segunda división, C, 2008-2009, D, 93-94. Oiches. 2008-2009. Acordas desta época do Cerceda en segunda B? Que eu creo que eran Cerceda, Celta, Racing de Ferrol e outro máis. Oiche, Lugo, 50%. pode ser o Pontevedra. ou Sí, sí. Eu Aí. diría- Pero tamén, non un ano fai pouco, 2008, ou así, que foron Celta B, D por B... Rápido de... Eu diría O 2000, D, por favor. eu diría 2008-2009. Eu de, polos 2000 diría eu tamén, Veña que hai que acabar. A ver, como é eso? As do 2000 solo. A do 2003 tamén podría ser cando se o Pontevedra a segunda. Queréis o comodín do 50%? Sí, merecémolo. Sí, O sea, que razonamos moi ben. Eu penso que 2008-2009. B, 2003-2004, C, 2008-2009. Pero ti es un cabrón. Eu creo que... Pero ahora facemos o comodín de Darío e adivinamos. No, hai que dicir, va. Eu, cal crees que... Eu penso... Eu xogo máis tamén. 2008, Eu tamén, eu tamén. Pues eu tamén, sí. A mellor é a outra, tío. No, é esa. Vale, sí. Esa. Ganou. No. Victoria. Era 2003. 2003-2004 foron Pontevedra, Racing de Ferrol, Xusto. Celta B e Clube Deportivo Ourense. Bueno, aínda así creo que demostramos que somos unos auténticos furiños, 4-6. Bueno, moi ben, Eros. Victoria eran moi jodidas. Moi guai o furimillón, moi ben preparado. Traeremos Sí, señor. outro, máis actual. Sí, traeremos outro máis... Vai, A mí gusta un bueno. pouco a histórica.